Escola de Música enche de vida a Casa da Música de Chantada. Comeza o prazo de matrícula o día 10 e quedan poucas prazas. Chantada e a música son case sinónimos e hoxe falamos co director deste centro formativo e fonte de riqueza social e musical. Manuel Sánchez é músico e profesor de música e coordina estas actividades dende o ano 2010. Para o vindeiro curso que se inicia o 1 de outubro, haberá novos proxectos e sorpresas que emanarán da actividade da escola. Foi un proxecto que sentou moi ben no que é o pobo, porque desde o primeiro ano xa tuvo moi boa aceptación a través dos veciños, que empezou a vir moita xente. De feito, cada ano temos moitos máis alumnos, por eso moitas matrículas xa, moitas asignaturas están en lista de espera prácticamente desde xuño, que se abre o primeiro prazo de matrícula. E ben, creo que a demostración deste tema é que cada ano van salindo novas agrupacións que se crean desde aquí da Escola de Música, as que xa había, creo que se están reforzando ben co alumnado que sale de aquí. Bueno, estamos satisfeitos co traballo que estamos desenvolvendo aquí na Escola de Música. Bueno, ademais é un traballo de formación moi amplo, porque sempre vemos cada ano, e este ano tamén no cartaz que sacades para o vindeiro curso, que hai unha variedade tremenda de instrumentos e de tipos de formación dentro do mundo da música, non? Sí, intentamos, dentro do posible, das limitacións que temos de todo tipo, intentar adaptarnos a todos os estilos musicales, intentar chegar a todos os instrumentos posibles, desde o clásico hasta o máis moderno. Intentar abarcar todos os instrumentos e hasta ahora estamos conseguindo con moi bons resultados. O ano pasado rematamos o curso con sobre 400 matrículas, rondando as 400 matrículas máis ou menos. Pero bueno, xa non é só os alumnos, sino toda a xente que pasa por o que é o edificio da Casa da Música. Contabilizamos que ao largo da semana poden pasar ao redor das 700, 800 personas todas as semanas por aquí. Bueno, eso é moitísimo para un pobo como é Chantada, non? Sí, a verdade é que sí, para ser un pobo como é Chantada, creemos que é unha cousa bastante boa. É unha labor tanto social como cultural que temos aquí e creemos que pode chegar ainda incluso a aumentar máis. Tedes algunha novidade para este ano? A novidade que temos este ano é intentar fomentar o máximo tipo de agrupacións posibles que podan salir desde a Casa da Música. Este ano pasado iniciamos un proxecto que era o Combo Folk. En un ano conseguimos montar un combo que agora xa se independizou, xa é un grupo independente da escola, e este ano temos aí varias sorpresiñas, varios proxectos que vamos intentar desenrolar ao longo do ano. Non nos podedes adiantar nada? Perderías o factor sorpresa. Bueno, vemos que unha das filosofías máis importantes desta escola de música é a apertura ao exterior, demostra eso coa formación deses grupos que van saindo e con un montón de actividades que se amosan a toda a veciñanza, non? Sí, a nosa intención desde o principio é, aparte de intentar enseñar a chegar a todos os estilos musicales a todos os alumnos, fomentar a creación de novos proxectos musicais, tamén intentar poder axudar as agrupacións que xa existen a que se reforcen e aumenten a súa calidad, e creemos que dentro das nosas posibilidades estamos conseguindo. No vindeiro curso impartiránse 10 materias colectivas e 19 de instrumentos e materias individuais que van dende o canto ou todo tipo de percusión e evento tradicionais ata os instrumentos de banda e mesmo percusión latina ou guitarra eléctrica.